Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista no Preguntoiro. Xa saben que nesta semana estamos a falar cos representantes políticos de Santiago. Neste martes falamos co voceiro do PSOE, Compostelán, Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, un placer como sempre. E Paco, recordamos que a semana pasada xa estivo vostede aquí xunto cos outros voceiros dos outros partidos, tanto do goberno como os outros partidos da oposición. Estivemos nun debate no Faladoiro facendo balance dese primeiro ano de goberno de Compostela Aberta en Santiago. Collemos primeiro ano dende que se celebraron as eleccións, o 24 de maio do 2015, aínda que tomaron posesión o 13 de xuño, pero xa fixemos ese balance. Mostraron aquí, por parte de todas as agrupacións da oposición, a súa desilusión ou decepción, de algunha maneira, nestes 12 meses de goberno de Compostela Aberta. Eu pregúntolle agora, despois dese balance, desa valoración, que agardan que pase a partir de agora? Que agardan do goberno de Martiño Noriega? Pois o que agardamos claramente, cando se falaba das notas, non, que o alcalde se deu unha nota a si mesmo pois bastante autosuficiente, moi pouco autocrítica, dándose un notable, e poñéndolle ademais nota aos membros da oposición. Pois a min preguntaronme tamén pola nota que daría, eu dixen que eu prefería dar as notas non numéricas, non? As de infantil de antes da reforma de Wert, e polo tanto que eu lle daría un NMM. Necesita mellorar moito, pois precisamente o que espero é que o goberno mellore. Que o goberno mellore primeiro no que son todos os temas de xestión, xa os falamos, a cuestión das fochancas, a cuestión dos comedores escolares, a cuestión pois de chegar a tempo para facer os concursos, pois a comida dos maiores, as luces de Nadal, a cabalgata dos Reis, todas elas que se cuiden, por exemplo, da Alameda, que non teña que pasar meses ata que comecen pois a traballar no muro da Santa Susana que caiu. E por outra banda, pois que perfilen un proxecto para esta cidade, dicir, non se pode pasar 4 anos sen proxecto para esta cidade. Iso inclúe un proxecto pois de dinamización do comercio da cidade, un proxecto de promoción turística, un proxecto de promoción económica, un proxecto pois social para abordar todos os problemas que temos nesta cidade, cas 22.000 persoas en risco de exclusión social. E, polo tanto, ese é outro que eu lle pido. Lle pido que poña en marcha un proxecto de emprego, dicir, non solamente un plan de emprego que aprobou unilateralmente sin contar cos grupos da oposición e que, ademais, non o len, como quedou demostrado durante o debate do pleno dos orzamentos, e, por outra banda, pois que de verdade se apliquen no que é o cumprimento do seu programa electoral, que é un dos motivos polos que nos abstivemos e facilitamos a investidura do señor Noriega e a investidura do grupo de goberno de Compostela Aberta, pois que asuman a vontade política pois de levar adiante ese programa e de facer esta cidade pois unha cidade progresista, porque, insisto, se non melloran moito, o certo é que esta cidade podería correr o risco de perder outros 4 anos, e a verdade é que iso penso que a cidade non é quen de asumilo. Eu falaba onte tamén co voceiro do BNG, con Rubén Cela, que nos acompañaba aquí no Preguntoiro. Falaba desa marxe que se lle dá a un goberno cando entra novo nunha institución, un pouco de acoplamento, de ir vendo un pouco como funciona, non, a vida nun concello. Non sei se vostede pensa que perdeu moita marxe Compostela Aberta, que non aproveitou o mellor ese tempo que se lle deu para irse acostumando. Bueno, o que fixemos estes días foi o balance dun ano de goberno, non dos 100 primeiros días dun goberno. Nos fomos tremendamente respetuosos e escrupulosos no sentido pois de permitir durante estes 100 días non facer ningún tipo de fiscalización ni ningún tipo de crítica, porque asumíamos precisamente que estaba nese proceso, pero certo é que o que fixemos agora foi un balance dun ano. Por lo tanto, eu penso que efectivamente teñen perdido unha parte do seu crédito, alo menos unha parte do crédito que tiñan connosco. Nos fomos tremendamente respetuosos ca vontade popular nas eleccións do 24 de maio de 2015, nos entendimos perfectamente o resultado electoral en que Compostela Aberta tiña a maioría simple, pero tiña a maioría dos votos e, polo tanto, tiña o encargo da cidadanía de formar goberno. Nos o respetamos, pois, ca nosa abstención,
que, insisto, facilitou a investidura tanto de Noriega como do seu grupo de goberno. Nos facilitamos tamén a aprobación duns orzamentos que son os orzamentos exclusivamente de Compostela Aberta, uns orzamentos que eles pediron que non se desnaturalizaran. Nos fixemos 31 aportacións para mellorar eses orzamentos, os despreciaron no sentido de que dixeron que non, e mesmo dixeron pois, que eran descabellados e cousas destas. Polo tanto, nos o que permitimos foi que eles tiveran os seus propios orzamentos. Agora a responsabilidade súa, xa non hai absolutamente ningún tipo de excusa, xa non hai ningún tipo de valla detrás de que se podan agochar, non? E, polo tanto, agora teñen que facer a xestión do seu propio orzamento, xa non hai excusas, e teñen que levar adiante o seu propio programa, que é para nós unha das carencias que teñen, porque nós, aparte de ser respetuosos ca vontade popular, o que atopamos foi toda unha serie de coincidencias programáticas, non? Co programa de Compostela Aberta por parte do noso, pero é certo que de aí ven precisamente a decepción, porque non vimos esa vontade política de querer de verdade levar adiante ese programa electoral. Estes días tamén escoitábamos o alcalde, a Martiño Noriega, deixar caer de alguna maneira a posibilidade de que algún outro partido puidera entrar no goberno. Dicía que non estaba pechado o goberno. Non sei se vostede ve esa posibilidade pro PSOE, se vería gobernando con Compostela Aberta. Bueno, non nos dixo nada ao respecto. A única vez que se falou diso foi precisamente nas primeiras conversas que tivemos despois das eleccións municipais de 2015, e a única expresión que Compostela Aberta nos transmitiu, pois, ademais por boca de quen tiña o encargo, non, de levar as negociacións co Grupo Municipal Socialista, foi deixarnos moi claros que non querían estar en goberno connosco. Iso foi o que les dixeron, non? Polo tanto, bueno, pasou un ano, o primeiro que terían que decirnos sería, pois, verdadeiramente cal é a auténtica intención, porque, claro, podería ser perfectamente unha cortina de fume para que se falara precisamente deste tema e non se falara do balance do primeiro ano, que, insisto, para nós é moi negativo, non? Iso é o primeiro. O segundo, pois, habería que ver exactamente en que consiste esa proposta, esa conversa pendente, non, da que fala o alcalde, e que sigue pendente, porque non a tivemos aínda. Pois, claro, iso que pretenden, polo que tamén se traduciu un pouco, non, nas súas declaracións aos medios, iso que pretende que o Partido Socialista, simplemente, sen máis, lle dea o que a cidadanía non lle quiso dar, que é a maioría absoluta, pois, entón, a verdade é que non, e moito menos despois da decepción deste ano. Eu penso que fomos tremendamente responsables en moitísimas ocasións, a última precisamente nos orzamentos. Nos podemos chegar, como estamos a chegar, a acordos puntuais. Nos temos un mandato da cidadanía que é precisamente estar na oposición e fiscalizar a acción de goberno, pero estamos a ser moi propositivos. Por lo tanto, eles o que teñen que decir exactamente que é o que queren, non? Se o único que queren é iso, que nos completemos ou complementemos o que a cidadanía lle quiso dar, pois iso xa está falado, sinceramente. E o terceiro, bueno, se eles o que entenden é que o Partido Socialista ten un proxecto de cidade, cousa que nos atopamos en falta neles, alo menos ato de agora. Se eles entenden que o Partido Socialista ten un programa, que é un programa realista, un programa factible que verdadeiramente aborda os problemas desta cidade, dá solucións realistas. Se eles o que entenden é que o Grupo Municipal do PSDG-PSOE pois, ten unhas capacidades que pode aportar. Se eles entenden pois, que o que queren facer é colaborar co PSDG-PSOE e queren chamar a nosa porta, pois primeiro o que teñen que facer é un análisis autocrítico deste primeiro ano. Iso é o primeiro. E segundo, o que teñen que facer é precisamente facer ese recoñecemento público. O Partido Socialista ten proxecto, ten programa, coincidimos nel, ten unha capacidade que poderían incorporar, etcétera, etcétera. Bueno, pois a partir de aí o que se pode facer, sempre pensando no mellor para esta cidade, pois é avaliar o que les teñan que decir. Por certo, quero dicir que o Partido Socialista, dende o minuto 1 deste mandato, pois escoitou non somente o goberno, sino nos outros grupos tamén da oposición, fixemos propostas. O problema que nos atopamos, ao menos durante este primeiro ano, é que Compostela Aberta é certo que fala, pero non escoita. E non escoita o que lle di a oposición, e particularmente o que lle di o Partido Socialista. Tamén lle digo que se o único plantexamento é que queren unha maioría no pleno, pois a verdade é que teño que preguntarme por qué.
porque o certo é que o alcalde decide cales son os acordos plenarios que el vai cumprir, cales entende que non quere cumprir, e segundo el ten todas as competencias e, polo tanto, pois ese precisamente unha das cuestións. Eles dixeron no seu programa que o pleno ia ser o epicentro da vida política dese concello, pero resulta que é puramente estético, é dicir, o que aprobamos no pleno, pois se a él non lle convén, aínda que el mesmo votar a favor, pois entende que as sentenzas do Tribunal Supremo non van con el, entende que a normativa non vai con el, e, polo tanto, pois decide non cumprilas. Ben vostede dicir case que non lle faría falta nin a maioría, entón, a Martiño, a maioría absoluta. Bueno, e lo que está a facer precisamente iso, tivemos un debate no último pleno respecto, no que eu explicaba claramente que cando se aproba un acordo no pleno, pois que se xenera un acto administrativo, que ese acto administrativo de entrada ten validez, e que se ele entende que por unha manifesta incompetencia por parte do órgano que aproba, neste caso o pleno, pois o que teria que facer sería anular o acto administrativo, cousa que non fixo auto de agora, polo tanto, pero bueno, el continuou con ese plantexamento de non facer caso dos acordos plenarios. Bueno, pues, polo tanto, se ele entende que o pleno non é precisamente ese epicentro da vida política de Santiago, sino que simplemente pois un elemento decorativo estético, pois a verdade é que entón, efectivamente, para que queren unha maioría no pleno? Bueno, pois a espera do que poida pasar, se se dá algunha conversa, se se dá algunha das condicións que vostede poñía agora para un hipotético goberno, que si vemos agora mesmo así a priori é que en feitos concretos, en proxectos concretos, non coinciden vostedes. Por exemplo, o último, a estación intermodal, onde o goberno ve un proxecto moi beneficioso para Santiago, vostedes dende o PSOE ven un proxecto que non se merece a cidade, din vostedes, sí, e onde ven eles unha gran intermodal, vostedes ven un intercambiador. Exacto. Esa é a realidade. Bueno, primeiro que hai que decir é que nós sempre tivemos o mesmo criterio, nós sempre defendemos o mesmo. E defendemos, ademais, un proxecto de intermodal, que nos parece que o estrutura de maneira moi positiva o proxecto ganador dun concurso público, que foi o proxecto de Herreros, e, ademais, pois, un proxecto que tivo premios internacionais, non? Por tanto, nos apoiamos ese modelo, porque a cada dous obxectivos. O primeiro, unha auténtica intermodalidade, entre o que é o transporte ferroviario, o transporte de autobuses, o transporte de buses urbáns, o coche privado e o taxi, non? Conseguía esa intermodalidade e, ademais, é unha solución urbanística para tecer a cidade, non? Tecer particularmente o ensanche, no que é, digamos, Orrio, Coa, Pontepodriña e Cosar, non? Por lo tanto, nos parecíanos que cubría perfectamente eses dous obxectivos. Ben, Compostela Aberta manifestou tamén ese plantexamento, o dixo durante a súa campaña electoral, mesmo que non se concelleiro de Espazos Urbáns, Jorge Duarte, cando foi decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, lembro ademais perfectamente, no 2013, neste mesmo Correo TV, pois fixo unhas declaracións nese sentido, defendendo o proxecto de Herreros, el formou parte, ademais, do xurado, e durante a campaña electoral, no periódico de Compostela Aberta, no periódico de campaña, de propaganda, pois saía precisamente Xanduro, outro concelleiro de Compostela Aberta, e Jorge Duarte, pois, amosando uns vinilos da estación intermodal de Herreros, non? Ben, en canto toman posesión do goberno, pois mudan totalmente e abrazan dunha maneira absoluta pois o proxecto do Partido Popular, que nos entendemos que un proxecto, o primeiro que presentou Agustín Hernández, pois que era un ascensor, unha ampliación do vestíbulo e un acceso ás vías, non? Claro, iso non é un intermodal, pero eles o asumiron como propio, comenzaron a defendelo, e o certo é que esqueceron absolutamente o proxecto que foi gañador dun concurso, esqueceron totalmente a intermodalidade, entón o que nos presentan agora, un ano máis tarde da súa toma de posesión, ou prácticamente, é que temos dous edificios completamente diferentes, cada un deles con todos os servizos, e que están unidos por unha pasarela. Unha pasarela de 240 metros de longo e 12 metros de ancho, unha pasarela que non vai cuberta, non fai falta en Santiago de Compostela unha pasarela así cuberta, que vai, pois, penso que deben ir aproximadamente uns 15 metros, non? de altura sobre as vías, sobre o ferrocarril e sobre o tendido eléctrico, non? Para que funcione o ferrocarril. Pois, eu non me imagino unha persoa con un trole, con un paraugas, con un neno, pois tendo que ir dunha outra. Claro, iso non é intermodalidade.
Claro, intermodalidade, por exemplo, sería o aeroporto de Stansted, en Londres, non? Que o fixo precisamente Norman Foster, que un edificio, en ese edificio se dá servizo a toda unha serie de medios de transporte. Transporte aéreo, transporte de alta velocidade de ferrocarril de cercanías, metro, autobuses, taxis, coches privados. É dicir, eso sí que é unha auténtica intermodal. O intermodal, por exemplo, é a da estación de Segovia, por exemplo, que tendo 10 veces menos pasaxeiros que Santiago de Compostela ten unha auténtica, ou vai ter unha auténtica intermodal, ese é o proxecto. Pero Santiago de Compostela o que temos é un intercambiador, é dicir, non existe esa intermodalidade. O que existe simplemente, insisto, dous edificios independentes totalmente que están unidos por unha pasarela. Pasarela que ademais tenta de chegar ao que é toda a zona de Clara Campoamor, pero que ademais desemboca no que é precisamente o xardín ali en Clara Campoamor, e o certo é que iso vai quedar cunha densidade de xente cando efectivamente drene, non, todo o pasaxe, que vai ser auténticamente problemático. Ademais, a cobertura, a posible cobertura da pasarela, pois se di que para unha segunda fase, que non sabemos cando vai ser, e mesmo a nova estación vai ser para unha segunda fase, que tampouco sabemos cando vai ser, non? É curioso que di Compostela... Supeditada ao aumento de pasaxeiros, bueno, non? Compostela Aberta di que por primeira vez imos ter unha data de realización da estación, antes de que teñamos 3,5 millóns de pasaxeiros. Claro, eu non sei que data é esa, non? Porque neste momento estamos ao redor de 2.400.000 pasaxeiros, pasar a 3,5 millóns, pois non vai ser precisamente doado. É curioso porque nos piden a nós ese incremento de pasaxe, pero non lle pediron a Vigo, nin lle pediron tampouco a Coruña, nin lle pediron a Segovia, pero lle piden a Santiago de Compostela. Claro, cando nos presentan iso, e ademais nos agora temos que facer fronte a un custe, temos que pagar o 30% da pasarela, e temos que volver a pagar as expropiacións que se teñen que facer precisamente para a construción da nova estación de autobuses. Nós se as pagamos cando foi todo o tema das naves de Coipe, pero agora temos que volver a pagar porque a Xunta de Galicia decidiu unilateralmente mudar a ubicación da estación de autobuses. Bueno, mire, en Vigo, recentemente nun pleno se votou por unanimidade, todos os representantes votaron que non van pagar do peto dos veciños e veciñas de Vigo nada para a estación intermodal, que o ten que pagar a DIF ou a Xunta de Galicia, non? Por lo tanto, aquí o que acontece é que isto ten sido a historia dunha claudicación política anunciada, a claudicación política do señor alcalde, a claudicación política do señor Noriega, que non comprendo perfectamente que fundamentalmente enviara, neste caso, o concelleiro de Espazos Urbanos a todas as negociacións, e o que chegou foi a firma da rendición, que é o que fixo, non? Porque agora están a falar de que este é un gran favor para Santiago de Compostela, meter a man no peto dos veciños, entre outras cosas, pero que é un gran favor porque non se vai facer un pelotazo urbanístico. Mire, isto é exactamente o mesmo argumento que empregou Gerardo Conde Roa. Fixe vostede, o señor Noriega empregando exactamente os mesmos argumentos e mesmo as verbas de Gerardo Conde Roa. Porque primeiro non era certo iso, o que aparecía no convenio do 2009 era unas posibilidades que tiñan un máximo, que non se levaron adiante, entre outras cousas, porque a utilización privativa do chan público para a construcción de vivendas libres foi prohibida neste caso por Zapatero, polo tanto iso non se podía facer. Eran 53.000 metros cadrados de edificables, decía Jorge Duarte, para situarnos. No, pero non solamente de vivendas, había toda unha serie de centro comercial tamén. Había posibilidades que se abrían. O centro comercial, unha parte de máis eran precisamente as tendas, a oferta comercial de dentro da propia estación, non? Había posibilidade dun hotel, é dicir, habían varias posibilidades que non tiñan que ser todas a vez, nin todas ao final, para poder financiar isto. Que é o que acontece? Eles din, non, nós non queremos financiación co aproveitamento urbanístico do chan público. Ben, eu podo aceptalo e mesmo concordar e mesmo defendelo. Non, nós o que queremos é que se pague públicamente, con diñeiro dos impostos, con diñeiros das arcas do Estado e das arcas da Xunta. O entendo perfectamente, o podo compartir. Claro, a miña pregunta é como é posible que se licite a estación intermodal para Vigo por 120, licitada, por 120 millóns de euros, e a nós nos vende o señor Noriega como gran éxito que ele acadou para Santiago de Compostela un intercambiador de 19 millóns de euros. Claro, a diferenza é un alcalde en Vigo que defende a cidade e que consigue unha estación intermodal de 120 millóns de euros licitada, e o señor Noriega, que o que nos trae para que lle digamos que sí a un convenio que vai supoñer un intercambiador con moitísimos problemas
por 19 millóns de euros. Esa é a diferencia dun alcalde comprometido ca cidade, que sinte a cidade, que pelexa a cidade, que está disposto a defendela, que vai onde ten que ir, sexa o goberno dun partido ou sexa doutro, pero va a defender a súa cidade, e un alcalde pois, que simplemente claudica, un alcalde que asume mesmo os propios argumentos do Partido Popular e que lle presenta a cidadanía como un éxito o que, dende logo, é un auténtico fracaso de defensa da cidade. Porque ti podes pelexar e ti podes perder. Evidentemente podes perder, pero que Compostela Aberta e o señor Noriega nin tan sequera pelexaron a defensa dun intermodal que verdadeiramente merezca Santiago de Compostela. Pois, como dicíamos, posturas moi diferenciadas entre o goberno e o PSOE neste asunto da intermodal, por poñer un exemplo. Imos rematar, porque se me vai o tempo, pero quería eu tocar outra cuestión que vostede tamén denunciaba estes días. Hoxe remataba o contrato de 4 traballadores da Oficina de Rehabilitación. Mostraba vostede a súa preocupación por que vai pasar con esa oficina. Preguntáballe a Compostela Aberta cal é o seu plan para este servizo. Non sei se ten resposta xa. Mire, que curioso que Compostela Aberta durante este ano, nunca dixen, nin vou decir agora, que Compostela Aberta sexa o mesmo que o Partido Popular, porque non o son. Nunca o dixen e non o vou decir porque non o son. Pero que si é certo é que Compostela Aberta durante este ano amosou un increíble continuismo das políticas do Partido Popular en moitas cousas. Non soamente no tema das concesións, de renovar e prorrogar as diferentes concesións administrativas e, polo tanto, non abordar a cuestión da municipalización, non soamente en que todas as obras pois que continuou, todas eran iniciadas polo Partido Popular, non hai ninguna nova iniciada por eles, ningún proxecto novo por eles, non soamente co nomeamento dos directores de área que tanto lle criticaron o Partido Popular, senón tamén no tema de intermodal e no tema da Oficina de Rehabilitación. Foi o Partido Popular quen comenzou pois, a que esmorecera a Oficina de Rehabilitación. Bueno, nós, primeiro, non estamos de acordo co cese destes 4 traballadores, primeiro porque nos entendemos que son o que se chaman uns interinos de programa e, polo tanto, o cese do seu contrato ten que ser co cese da causa que provocou o contrato, polo tanto, o programa remata o 31 de decembro de 2016, polo tanto, que eu saiba, se non me equivoco, hoxe non estamos a 31 de decembro de 2016. Polo tanto, nos entendemos que non debe, por moito que o contrato pois era 30 de maio, o que di moi claro a lei é que ten que rematar co programa, ese contrato e esa prestación de servizos. Dito isto, a nos preocúpanos, de 5 traballadores, agora vais a quedar un. O que lle preguntamos, evidentemente, a Compostela Aberta é que pensa facer ca Oficina de Rehabilitación, porque cale o seu obxectivo de cara ao plan especial, cal o seu obxectivo de cara á rehabilitación do casco histórico e que agora temos que comenzar a pensar tamén na rehabilitación de outras partes que non son exactamente o casco histórico, porque ese é outro dos proxectos que descoñecemos totalmente. Eu non sei se o teñen ou non o teñen, dende logo é desconocido. Non sabemos que queren facer, non sabemos se eles queren apostar precisamente por un casco bello que manteña a poboación, por certo, o plan especial o permite perfectamente, pero que mellore a calidade de vida da nosa cidade e concretamente do noso casco histórico. Porque o que acontece é que nós non temos un casco histórico, por exemplo, como de Ferrol, non? Na parte que está no Porto, que pois o que ten son unhas casas do século XVIII moi iguais unas de outras, e polo tanto sí que podes facer unha tipificación das solucións para todas elas. Santiago é imposible, nos temos uns tipos de casas completamente diferentes e polo tanto hai que tratarlos un a un. E iso é esencial, unha oficina de rehabilitación, que para que non tarde non sei canto tempo en darte a licencia para que podas facer un baño dentro da tua casa ou ver a posibilidade de instalar un ascensor, pois claro, para que non pase tanto tempo, tío, que necesitas son recursos. Polo tanto, está disposta Compostela Aberta a promocionar, a promover e a potenciar a Oficina de Rehabilitación, ou que pensa facer o que está a acontecer, que se queda, de repente, quedan 6 meses aínda do ano, quedan 6 meses de desenvolvemento dese programa de rehabilitación da subvención, estamos falando probablemente de que quedan pendentes 700 ou 8.000 euros de subvencións e de repente se queda con unha soa persona a Oficina de Rehabilitación. Eso, dende logo, pode ser calqueira cousa menos apostar pola rehabilitación na nosa cidade. Pois coa Oficina de Rehabilitación rematamos. Na seguinte visita seguiremos a falar de máis temas e antes tamén imos ter o debate polo medio. Paco, como sempre, graciñas por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Pois moitas grazas a vos, tamén como sempre. E volvemos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.